Ola a todos e a todas, son Paula e hoxe traio-vos unha novela que mestura aventura, emoción e realidade social e que me pareceu moi interesante pola súa mensaxe e pola viaxe que presenta. O libro é Camiños na auga, unha obra da narrativa galega contemporánea escrita por Manuel Núñez Singala. É unha novela que combina ficción e realidade cun enfoque moi humano sobre a emigración e a diferencia. Escollín este libro porque trata temas moi actuais como a emigración, a desigualdade e a identidade, pero faino a través dunha historia de aventuras que resulta moi atractiva. A historia segue a Sim, un rapaz que é perseguido pola súa condición de negro albino. Debido a isto, vese obrigado a abandonar a súa aldea e emprender unha longa viaxe dende África ata Europa. Durante o seu percorrido, terá que enfrontarse a múltiples perigos, perdas e situacións moi difíciles, mentres intenta sobrevivir para así atopar un mellor futuro. A historia está contada en terceira persoa, o que permite coñecer tanto as accións de Simo como o contexto no que se desenvolve a súa viaxe. Como xa falamos, o protagonista é Simo, un rapaz marcado pola súa diferencia física, pero tamén pola súa gran capacidade de resistencia e superación. Ao seu arredor aparecen outros personaxes, que representan tanto a axuda como os obstáculos no seu camiño. A historia está ambientada nun tempo contemporáneo, reflexando unha realidade moi actual relacionada cos movementos migratorios. A novela percorre moitos espazos diferentes, dende as beiras do lago Victoria ata Europa. Ao longo da viaxe descríbense ambientes duros, perigosos e tamén momentos de esperanza, creando unha atmósfera de constante loita pola supervivencia. O estilo é claro e moi coidado, con descricións realistas e unha narración que combina emoción e reflexión social. A lectura resulta moi fluida e envolvente. O que máis me gustou deste libro foi a forma na que a historia transmite a dureza da emigración sen perder o lado humano do protagonista. Pode resultar moi dura nalgúns momentos, pero é moi impactante. A miña valoración sería un 8,5 sobre 10. Recomendo este libro especialmente a quen lle gusten as historias de aventuras con mensaxe social e as persoas interesadas en temas actuais como a emigración e a diversidade. Pois hasta aquí o meu booktuber. Espero que vos gustaste ese vídeo e vos animedes a ler Camiños na auga. Vémonos no meu próximo booktuber. Chao, chao!